No termo municipal da Coruña hai moito máis que barrios de asfalto, por exemplo, Feáns, no que estamos agora, e hoxe queremos denunciar varias situacións acuciantes que se dan nestas zonas, nestes barrios rurais da Coruña. Un deses problemas acuciantes é o que acontece aquí no núcleo do bosque, que funciona, lamentablemente, como un vertedoiro incontrolado de lixo. Outro deses problemas acuciantes é a falta de roza nos terreos públicos. É un problema que tamén se ve noutros barrios, en Vío, na Silva, pero que aquí en Mesoiro fai que sexa impracticable transitar por este carril bici, o que ocasiona riscos tanto para peóns como para ciclistas. Seguimos aquí, moi cerca do Castro del Viña e do Campus del Viña, onde, como podemos ver, se segue tirando lixo de maneira descontrolada nun lugar que hai tan só 3 anos ardeu. Outros dos problemas dos que máis se queixa a veciñanza, sobre todo a veciñanza con problemas de mobilidade, é a falta de virarrúas. Non hai virarrúas, o que fai que o tráfico sexa para eles bastante dificultoso, como se pode ver neste caso en San Vicente del Viña. Dende o BNG da Coruña consideramos que as nosas parroquias rurais merecen moito máis e por iso seguiremos levando iniciativas no vindeiro pleno e nos que veñen para que se lles dea o trato digno que consideramos merecen.